Xa estamos en directo. Isto é verdade que tardei un chisquiño, pero que tiven aquí un problema coa cámara e aínda estou reaxustando porque quedou un pouco fora de lugar. Entón, a ver se a deixo fina. Un pelín máis por aquí. E penso que xa está. Más ou menos. Pois moi boa noite. Benvidas por aquí pola nosa canle unha vez máis. E hoxe íbamos comenzar este xogo, pero acabo de ter un problema con el, porque a non ser que haxa por aquí oculto, que non o vin en algún sitio, que non o hai, resulta que cando arranca o xogo a primeira vez sale unha intro que nos sitúa un pouco no mundo este. Vale, pois as seguintes veces xa non sai. E intentei non arrancar como 3 ou 4 veces e non me volveu sair. Así que nada, busqueimo por YouTube e ímolo ver por... Imos ver a intro por YouTube. E así pois situámonos un pouquiño neste mundo. Entón, vamos poñer isto por aquí, vamos poñer isto por acá. Vamos facer así. E vamos facer... Asa. E vamos coa intro. There was a time when resources seemed endless. But in 2030, the great energy crisis began. With hardly any resources left on our world, global powers created the World Space Agency to look beyond the Earth for answers. The answer was found in helium-3, a powerful isotope discovered in abundance on the Moon. With it, humanity could satisfy its energy demand for decades to come. And so, in 2032, mankind colonized the Moon. Spearheaded by the Lunar Council, the WSA constructed several permanent settlements to harvest and process helium-3. The resulting energy was transferred to Earth through a revolutionary energy network, the Microwave Power Transmission, or MPT. For a time, all seemed well. Then, one fateful night in 2054, the lights went out. No energy. The MPT had gone offline, and communication with the lunar colonist was lost. Without earthly resources to launch a full-scale rescue mission to the Moon, the World Space Agency was shut down permanently in 2055. But a small group of former WSA colonists refused to accept humanity's bleak future. Determined to discover the colony's fate and to restore the MPT, they've been preparing their mission in an abandoned desert launch facility. Now, in 2059, they are ready to launch an astronaut to the Moon. What awaits is unknown and unforeseeable, but the mission is clear. Deliver us the Moon. Vale, pois esta é a premisa do chaca merda. Claro. O problema de facer unha cousa nunha pantalla e outra noutra é que as pantallas teñen distinta resolución. Hai que estar refacendo. Pois voulle baixar un pouquiño o volume ao xogo, creo, porque esta musiquiña está por momentos un pouco alta. Pero básicamente a situación na que estamos é esa. Este robot parece un montón o do Portal. I'm in space. Pero básicamente, pois a humanidade pois esgotou os seus recursos naturais ou sorpresa, hai unha grande crise enerxética, a Lúa faise de salvadora, envíase enerxía dende a Lúa á Terra, pero en algún punto pois pérdese o contacto coa Lúa.
e imos averiguar por qué. Friends and family of the missing lunar colonists gather all around the world tonight in remembrance of the 2054 MPT blackout that resulted in a global power outage and the loss of contact with the lunar colony. The blackout caused global turmoil, which ultimately led to the closure of the Avísademe se world's non se ven os space station subtítulos ou 1 year algo. later. En principio creo que In co marco other deberían news, se ver ben. the recent formation of the largest dust storm on record has prompted climatologists to readjust their forecast of the equatorial desert's growth rate. As a result of the new storm, the desert could soon cover 30% of the globe's landmass. Several governments have pledged support for refugees despite A cabeza reports do of bicho que é resource a miña. shortages. The dust storm is expected to hit residential zones between the northern 49th and 50th latitude lines Ah, early afternoon, o and meu, pass pero over the World o Space Sid, non o de Agency's abaixo. former MPT ground station in the Adirau Desert. Authorities have imposed a mandatory evacuation of the impacted areas. For countries north of the Conan, equatorial que puedo desert, controlar. temperatures are expected to be a mild 46 degrees Celsius. This was Nicole Tate for World News 1, September 16, 2059. Wishing you a safe and happy day. Valiente astronauta viaxa a Lúa. A súa misión é explorar toda a súa extensión e descubrir os seus misterios. Isto debe ser unha novela. Combustibles fósiles peores do que se cría. Ano 2030. A World Space Agency di que a crise enerxética é inevitable. O sea, aí foi cando se quedou sen enerxía a Terra. Acabáronse os combustibles fósiles e supoño que non había suficientes renovables. No 32 o despegue da misión para atopar novas fontes de enerxía. No 41 cando se fixo a antena esa que transmitía enerxía da Lúa. No 48 desastre da colonia lunar. Mal funcionamento do crioxeño Huygens. Evacuaron unha base. Houbo danos nunha base, nunhas instalacións. Unha cascada de desastre, o sea, desastres en cadea. E as familias pedían que repatriaran os corpos. 2 anos máis tarde, pensouse que o dano era irreversible e que permanecería cerrada. Claro, estaban investigando como unha tecnoloxía para hibernación, para prevenir que a xente se faga maior nos viaxes espaciais a larga distancia. E a Axencia Especial pois mirou os pesos e tal e daban por perdida a instalación esa porque non era segura. E no 54, que cando hai ese apagón, parece que houve algún pico de enerxía na base lunar que cortou as comunicacións coa colonia lunar e máis as transmisións de enerxía cara a Terra. Fortuna, are you there? 13 anos despois de que se puxera en funcionamento o tinglao, pois que volveuse a dar un apagón mundial. O que non entendo é por que, en plan, 13 anos funcionando,
O sea, demuéstrase que funciona e a Agencia Espacial que levanta isto clausura dun día para outro. O sea, aquí di eso, que a Agencia Espacial se fundou con ese fin de acabar coa dependencia dos combustibles fósiles, traer o helio 3 da Lúa e tal. Pero non sei se é conspiranoico o que, pero aquí di en plan como que había moitas mentiras alrededor. E nada, xente que non hai unha salvación así máxica do inevitable desastre da humanidade. Aniversario dos 90 anos do alunizaxe. Vale. Pola humanidade e polo futuro. We're ready to start the mission. Do you copy? Hostia, que unha herramienta, que máis efectos. Ground control to Fortuna 1, this is Claire. Please confirm radio contact. Astroferramenta. Radio contact confirmed. Make your way to the launch platform and prime the rocket for liftoff. We have to launch before the dust storm hits. Qué chulo. Atrás. Cosmódromo Fesenkov, 2059, 5 anos despois do apagón. Taurus 5. It took us 4 years to get it ready for launch. But you need to hurry. The dust storm will hit this area in a few hours. If we don't succeed now, the Fortuna mission will be over for good. Bueno, que con esta tormenta de área todas esas placas de enerxía solar non valerán de moito. Antena paramónica de MPT, creada por Isaac Johansen, transmitía enerxía dende a Lúa ata a Terra a través dunha rede de antenas parabólicas. Dende a desaparición de Isaac durante o apagón de 2054, Claire Johansson estivo estudiando o traballo do seu pai como preparación para a misión de Fortuna. Todas, Antón. Aquí está unha mini nevera. Esta é a Claire que nos está falando. Imagina un mundo libre de combustibles fósiles e polución, todas as nosas necesidades enerxéticas satisfeitas nun abrir e cerrar de ollos. Un sistema que poda transmitir enerxía de maneira de xeito inalámbrico por todo o mundo máis alá. Esta é a MPT, a transmisión de enerxía por microondas. Neste libro, o inventor Isaac Johansson fala sobre o futuro que espera este sistema revolucionario. Pois, pola pinta, non foi moi alá o futuro. Elizabeth mantivo unida a súa familia Johansson despois de que seu marido Isaac aceptara un posto no Consello de Londres.
Tras a súa morte, Claire ocupouse da súa hermana Cathy antes de que se a levaran a Lúa a vivir con Isaac. Tanto Isaac como Cathy están desaparecidos dende o apagón. Que a xente que se foi a Lúa non se sabe nada dela. E ti dicindo que ia a perder outro día. Pero bueno, comentaba antes con Mos que o sábado estivemos nun bar e había xente gritando ya a tele, en plan protestando, non sei que pasaba exactamente. París, setembro do 38, Miami, baixo area, en maio do 43. Pois menos mal que aí sabía enerxía co sistema este. Claro. Monumento Sputnik. Un monumento marca a entrada do cosmódromo Fesenkov. A instalación estaba abandonada ata que o equipo Fortuna convertiuno na base de operacións tras o apagón e comezou as preparacións para a última misión espacial da humanidade. O cartel di caras estrelas. O sea, o mesmo que a NASA. A Dastra. Espero que o noso cohete vaya un pouco máis cara arriba que ese. Tanto vai a aposta de que o ascensor non vai e que ir polas escaleiras. Hai cousas que son previsibles ás veces, xa. Vale, acabamos de baixalo, pero que che fai pensar que agora vai subir. Ah, eso era un segador. Ten algún tipo... Controis... Teclas. No me parece que tenga algo tipo modo foto. Bueno, sí, este de bus. Good, I see you're on your way up to the facility. The control center is located on the top floor. There you can prime the rocket for launch. Ah, vale. It's been 5 years since we last received a microwave power transmission from the lunar colony. At first, no one believed it would be possible to transmit energy from the moon back to Earth. But the WSA proved the skeptics wrong. Just like you will, when you get the MPT back online. Abandonado todo. O sea, para estar a piques de facer un lanzamento, non sei, esperaría que hubiera un pouco máis. Encántame, a xente sigue poñendo as contrasinais. 3, 5, 4, 8. Kazajstán. No, pensaba que era Rusia. Oh, que va, funciona pack numérico.
Boas, Farún. E parabéns de novo. Esto está pechado. Home. Ahora se remataches de todo. Asignatura completa. This building once functioned as part of the WSA, but it's been our home for many years now. I still can't believe you'll be leaving here for good soon. The desertification of this whole region won't take long after the storm passes through. Ah, que estará todo o mundo a bordo do cohete, por eso non hai ninguén. E eu son o último mono en subir. Blackout 2054, que pasou co MPT? Tertulias decidindo. Dedicada a topar a verdade sobre o apagón de 2054 e restablecer a conexión do MPT, María González formou o equipo Fortuna a partir das cinzas da Axencia Espacial Mundial. O equipo de María leva traballando en secreto na súa misión dende 2055. Hai unha cousa que non sei se o explicarán, pero rechíname un pouco, en plan, o mundo está condenado porque non hai enerxía e o único organismo que hai que tiña capacidade de ir ao espazo para ver que carallo pasou e arranxalo, clausúralo e ten que actuar en segredo. Ok. A humanidade ten o que se merece. Huygens, esta é a Huygens Malfaction. Esta é a base que poñían por aí que hubo un problemiña ou algo. Aquí alguén se enfadou coa pantalla. Arre, hostia. Nunca vi unha pantalla así de rachada. O sea, non rachada, é que non está cuarteado a pantalla. Está como se lle rascaran unha chave. Que iso? Ese non é o robot en plan do porta. Unidade ASE dañada de María. Unha das poucas supervivientes do fallo do criosueño de Huygens do 2048 levou a súa unidade a terra con ela. Leva intentando reparala para restaurar as grabacións holográficas. Boas, Frede. Querida Sara, coñecín os fallanos na Estación Espacial Pearson. Liberaronme do servizo despois do fallo do criosueño de Huygens. Recordas cando hablábamos sobre a inmunidade de rota? ¡No se oye! ¿Sabes qué? Metimoslle un anti-Fredes a todo iso. Por lo menos temporalmente. Nós non tiñamos ese tipo de medidas, pero a man invisible dos streams obligounos a poñelas. Antidepresivos. En memoria do accidente. Antidepresivos,
Vale, estas son as mismas dúas novas que estaban antes. Referentes ao fallo ese que houve. Esto leva a alguna parte. Ah, podo subir. Ah, leva alguna parte. Está bloqueando o meu camiño. Supoño que podería empurrar. Agarda. Hai algún sitio aquí o que subir? Non vexo. E por aquí non entro. Vale. É que como me dan a opción de xirala. Non sei que componente tiñan estes, a verdad. Non sei se era real ou non. Escaleiras. Panfletos que son aviso de evacuación. Procedan ao exterior do cosmódromo Fesenkov entre o 15 e o 16 de setembro. Todo o mundo dentro e fora das instalacións debe estar preparado fora do edificio ás 5 no punto de encontro. Hoxe é 16 de setembro. Non podo saltar. Acabo de descubrir que podo saltar. Okay. Isolated 3 plausible causes for the MPT blackout. 1, the transmitter at Pearson Space Station. Claire, there you are. Come on, we're celebrating in the other room. Everyone is looking for you. I need to go over this one last time, Maria. We've been over it before, multiple times. We're good. Come, it's time to join the party. It won't take long. I'll be right there. A true Johansson. Once he set his mind to something, I could never convince him either. You're just as stubborn as your father. Probably the only thing we had in common. I just don't understand why he didn't restore the MPT connection. He invented the damn thing. And now it's just us. No one else is even trying. If we fail... Remember what I told you. If it can be done, then we're going to do it. That's all we have to focus on. Go over your notes. Join us when you're ready. All right. Causes of the blackout. Right. Secondly, it could be one of the network Reclutada nada máis saír da universidade, Claire Johansson deseñou o cohete Taurus 5 para a misión Fortuna. Claire estaba ansiosa por unirse ao equipo que iba a averiguar que lles pasou ao seu pai e a súa irmá na Lúa despois do vagón do 54. Espero que isto non sexan as instruccións. Porque parecen as instruccións. 2054 ainda non automatizamos estas cousas. Sobre todo espero que non se son as instruccións, porque non sei, deixame guardalas nese caso, sabes? Non ter que memorizar isto ou apuntar mal. Ah, mal. Que hai aí?
salía de inspeccionar. Ah, vale, lo de antes. No conocía Sogo, debe ser porque corre en Linux. ¿Qué tes? La verdad que no me fijé si era... No, no era nativo. No, non era. Creo que tiña un gold, pero non era nativo. Que sitio máis raro para unhas The taquillas. control center is located on the top floor of the facility. Good, you're in the control center. Get the rocket ready to launch as fast as possible. Pero en serio teño que facelo todo? Vamos a ver. Humorum, Crisium, Cognitum, que isto? Inicia e reinicia de enerxía. Calculating new storm ETA. Claire, we have a problem. The storm is approaching faster than expected. Way faster. Time's running out. Keep going, Fortuna. We've been working too long to give up now. Feche ambas válvulas de combustible. Que é isto ou non é isto? No, creo que non era iso. Feche ambas válvulas de combustible. Hostia, que teclado máis. Non sei se son LEDs ou é un bug visual. Entendo que estarán por aquí. Parece que sí. Ah, mira, ahí hay uno. Vale, fechado. No, ¿verdad? Buah, vale, xa sei. A escaleira de antes. Ah, que sí. Sí, ahí estás. La verdad que no sabía de qué, en plan, qué estilo de software. Sobbing, aventura espacial. Pinta bien, pero parece que va a ser rollo puzzle o así. O la pinta. Bueno, hacía tiempo que no he dado. Vale, válvulas de combustible. Okay, the hydrogen valves are closed. Head back inside the control center to prime the rocket for launch. ¿Qué más? Sigue a chave de lanzamiento. Uno debería estar ahí dentro antes de que eso se lance. Incluso antes de que arranquen los motores. That's it. The rocket is primed.
You have to launch now, before the dust storm destroys the rocket and everything we've worked for. Vale. Pues empezamos pues cuentas atrás. No, coñazo, observation. Pero sí, a mí toda temática espacial estoy dentro, no necesito. Así como las fantasías costan, ¿no? Get to the support tower to reach the rocket, quickly! La música tiene toques de Interestelar, ¿no? Rocket navigation systems online. We're nearly there. It's just like your training. You can do this. Buf, esto como... Initiate launch procedure. Sí que eran las instrucciones de antes. Vale. Ground launch sequencer started. Secuencia de lanzamiento. Bloqueo en posición de reposo. ¿Dónde está esto? Orbital access arm retracting. Be a little more careful. ¿Eh? Perfect. Just like we Vale. practiced. Vale. Arriba, abaixo, arriba, abaixo, abaixo, ¿no? ¿No? Auxiliary power units booting up. Gaseous oxygen vent arm rich holding, but barely. Try to go easy on the equipment. Uy. Mira, que acelerase un montón ahí de repente. Vent arm safely in place. Y no tanques de supresión de sonido. Abre todas las válvulas rápidas. Sound suppression system engaged. Inicia ignición do hidrógeno. Hydrogen burn-off system activated. Rocket boosters ready for ignition. Standing by for countdown. Rocket boosters ignition start. Engines ready in 5, 4, 3, 2, start, 1. We have liftoff! Subirse a la mañana sobre esta coma, es que no lo vais. Demasiada área. A Anakin non lle gustaría este planeta. Motor principal desactivado. Separación de fases. Iniciando la segunda fase. You're on your way, Fortuna 1. Destino Estación Espacial Pearson. Non vamos ter unha vista así da Terra por algún lado. The view must have been breathtaking when the first astronauts made their way to the moon just 100 years ago.
They knew an Earth full of life. All we know today is dust. Bueno, ahí hay bastante agua. agua. If the MPT network back online, it could restore the hope humanity lost after the lunar colony fell. We could recover, rebuild, and most of all, start thinking about a future. Bueno, igual veo demasiada agua, the la verdad. transmitter at the Pearson space station. From there, the power signal was relayed to Earth. This was the final link in the MPT network before the blackout. If there are answers to find, they're at Pearson. Clear? We need to head down to the shelter. Bueno, ahí distinguí en Turquía. Things are getting bad. Understood. Fortuna 1, this storm is going to jam radio contact. You'll be on your own for a while. To reach the station, you must... Once you're in the... 62nd stage of the law. Please, deliver us the loop. Completa segunda fase de secuencia de lanzamiento. Prepara secuencia de lanzamiento en topo centro de control para preparar el cohete. Ah, no. Vale, no, solo esto. O sea, todo esto es oficial. Apaga el motor principal. Hello there. Basana, ¿qué tal? No ves. Ben, aquí, un pouco fora do meu horario. De feito, saltoume aí uns minutos o aviso de igual deberías ir pensando en ir para cama. Se pretendes dormir 8 horas. Pero bueno, así non podía empezar antes. O resto de días sí que xa seguiremos. Comezarei os directos ás 8 da mañá. Dios, da noite. Ai, que mal está. Nada. Sabes, Adransiño tamén atopouse aí, atopouse comigo, foi así unha decepción. Sinto. Bueno, ainda pode convertirse isto nun Souls espacial. Hostia, ¿no? Hai un Souls espacial, ¿no? Bueno, estaba que dai con nada. De sí. No, a 7 da mañá xa estou traballando. Temos que facer o que creo que vamos ter que facer. Oh, no. Eu fixen o simulador este aí atrás e non daba unha. A ver, cara arriba, cara abaixo. Cara adiante. O sea, esto dalle velocidade, ¿no? Cara abaixo. Bueno, así parece máis fácil que no simulador, a verdad. Ai, cara arriba. Cara arriba, cara arriba, cara arriba. Vale. Debería ir frenando. Vale. Menos mal que zafaste, faena solo. ¿Por qué no está aquí Q?
severely damaged Boa our pregunta. instrument so we can't reach your location or receive any messages. But we can detect fluctuations in the MPT network. If you can hear this, when you reach the control center, try to find out what's wrong with the MPT connection so you can bring it back online. Good luck and best. Dúo barrel roll. Cara arriba, cara abaixo. Bueno, eso es relativo, ¿sabes? Lo que te digo. Hostia, qué chulo. Bichis ese momento pornográfico. ¿Qué momento pornográfico que me perdí? Vale, cara arriba, cara abaixo, red MPT, soporte vital. Qué chulo. Estación Espacial Pearson, 5 anos despois do apagón. Poin. Que pouca luz na Terra. Ah, vale. Non estaba moi posto. Faltame que ir aquí. Transmisor de MPT, un dos maiores logros de Isaac Johansson, o transmisor de MPT dirisivo e sinal enerxética enviada dende a Lúa a Terra dende 2041 ata o apagón do 54. A medida que a construción avanzaba e as responsabilidades de Isaac aumentaban, a distancia entre ele e a súa familia empezou a pasarlles factura. A dos... Aquí vese algo a lúa ou así. Aquilo será a lúa. Ou é un reflexo, é un reflexo. Cámara de descompresión. Agora cando seguimos os pazos, sabes? Ah, que me quedo sen oxígeno, maravilloso. Por qué? Por qué? Por que teñen que poñer estas? Ai, contas atrás. Nivel 0, base central. A ver, eso parece un compartimento de carga. Non debería de ter aquí nada de oxígeno, ¿no? Por ali parece enerxía. Isto é un observatorio. Por aquí. Si eso que es esa necesita enerxía, así que aquí non temos nada que facer, creo. Eso é oxígeno. Vale. Este é como a parte de carga. Entonces entendo que de oxígeno precisas un casco. Agarda un momento. Ai, que teño que soltar isto? Como o solto? Como carallo solto isto? Teclas. Vamos a interactuar a F. F. Non sei como soltar isto. E non sei que me está sinalando esa flecha aí. Hai unha flecha na esquina superior dereita da pantalla que parece que quere sinalar algo, pero non sei o que. Non podo soltar iso, non podo poñer... Non podo pulsar o botón. Veña, descansa, Ana. Que sea leve. Non sei onde se supón que teño que poñer isto. Pero vou me quedar sen tempo.
30 segundos. Es que eu pensei que imagina que tiña que ir por alá, pero... En fin, eu pulso teclas, pero non se solta. Pues nada. Ai, mira que ben tiña un cronómetro atrás. Pois mira, aproveito a morrisión. Queredes un casco, pois. O problema van a ser os cascos. Hai un problema. Ou teño casco ou teño cascos. E non sei como resolver este problema. Bueno, pois quedo sen... quedo sen son... 15 minutos. 15 minutos son moito tempo. Teño que buscarme outro tipo de cascos para estas situacións. O problema é que tamén tengo micro. Nada, non podo poñer o casco. Síntese. Canseo inválido. A ver. Vamos a explorar o resto antes de meternos aí. Entón, aí temos un observatorio. Aquí, esto podemos ir. No. A3, A2. No, esto debe ser para meter naves, ¿no? En plan, son os puertos de acoplados de naves. Sí, aí vai a un, que é a nosa. A3 non hai nada. E a 2 tampouco hai nada. Bueno, pois entón ten que ser onde estábamos. O que é esa que teñamos que facer. Xa, pero que a mí non me entra o casco con cascos, entendes? Non me saen as contas. A ver, onde carallo pode ir a bombona de oxígeno? Bueno, asumindo que sea unha bombona de oxígeno, que igual tamén estuve eu aquí asumindo cousas. Chaca. Onde vai isto? O seu sería que sea para aquí, que é o único sitio onde podemos ir, ¿no? ¡Ah! Joder. Pues sí que era así, será. Oxígeno. Vale, eso recarga-nos oxígeno. Soporte vital desactivado. A ver si un simple reinicio. No hay energía. F. Alto voltaje. ¿Para dónde va la energía? No sé qué, espacial desconectado. Ascensor. Ascensor. Vale, aquí hay un almacén con una chea de oxígeno. Vos a verlo. Hello there. Vamos. Aquí hai moitos farzos. Vale, de aquí é de onde vin. Isto que fai? Non sabemos. Pero parece que vai outra bombona aí. Base central, ascensor espacial, dormitorios, bla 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 bla. Para mí. Non sei se isto é enerxía, entón, se non é oxígeno ou que carallo será isto.
Pero ahí que te vas. Hay energía esa. No. ¡Ah! Ya entiendo. Jack. Y ahora este. Para mí. Aquí. Uf, voy a ir por oxígeno por si acaso eso non activa. De que vai o xogo? Pois, mira. Ano 2030, non 22, non, 2030. Hai unha grande crise enerxética mundial e basicamente a Terra quedase sen enerxía. Entón, faise unha especie de Axencia Espacial Mundial co obxectivo de ir á Lúa. Vale. Life support systems online. Oxygen levels rising. Xa non temos conta atrás. Faise unha Axencia Espacial Mundial co obxectivo de ir á Lúa por Helio 3 e buscar o xeito de abastecer con esa enerxía a Terra. Entonces vaise, montase unha especie de antena parabólica que transmite enerxía por microondas cara a Terra e a Terra recibe e durante 20 anos aproximadamente todo vai genial. Dentro do que cabe, porque a Terra pois acabouse con todos os recursos fósiles e tal e está un pouco na merda con area, pero bueno, polo menos teñen enerxía para ir recuperando a cousa. Por algunha cuestión que estamos destinados a averiguar, no 2054 hai un gran apagón, deixa de chegar a enerxía da Lúa e perdese contacto coas colonias da Lúa e non se sabe que pasou. Entendo que algo pasa, que por algunha extraña razón clausuran a Axencia Espacial Mundial, que é a única que podía ter algunha solución, pero a clausuran por algún motivo que aínda non comprendín. E entón hai xente, entre elas a filla do inventor da transmisión esa de microondas, que clandestinamente pois fan unha misión, unha nave para enviar a Lúa e ver que carallo pasou. E eses somos nós, basicamente. Carallada random. Déxame que a pense. Vamos ver o mapa mentres. Xa sei. Sabedes por que os pementos de padrón uns pican e outros non? Non cales son os que pican e cales non, sino por qué. O por qué de que sexa así. Muelles, base central. Sí, vale, pues entón non me lo conto. Xa te desei a carallada. A ver, basicamente o tema foi, se mal non recordo, os pementos en sí veñen todos de América. Viñeron xa bueno, e algúns creo que de Asia, me parece que ven algo, pero viñeron todos basicamente no século XV a Europa. E logo hubo uns frades de aí do mosteiro de Herbón, que era un padrón, que no século XVII ou XVIII trouxeron e os combinaron cos galapeños. E entón o actual pemento de padrón é unha mezcla do pemento que xa levaba aquí 2 séculos, xa era máis 12, e os galapeños típicos de México. E por iso, o combinarse e tal, hai uns que pican e outros que non. Se buscades os galapeños veredes que son moi parecidos aos pementos de padrón. E o conto é ese, que coa mistura xenética que teñen, pois saen uns máis picantes e outros non. Orión... A ver,
situémonos. Que temos que facer? Comproba a conexión da estación á rede MPT. Expedition team, do you copy? Copy, Control. We're all set. Ready for descent. The MPT network is still down, so expect the lights to go out as you descend towards Copernicus. Thanks for the heads up, Pearson. Remember, Sarah, our oxygen here in the station is limited. After arriving, you'll have 40 minutes to find out what caused the blackout and bring our MPT network back online. If you're not back by then, we'll have to evacuate without you. We hear you, Control. Rolf, you ready? I am. And don't worry, Control. It's probably just a glitch. We'll be back before you know it. Let's find out how they've been holding up down there. Alex, commence descent protocol. All systems go. Descent in 3, 2, 1. Descent engaged. Godspeed. Vale, o sea que aquí había xente na estación esta. Cando hubo apagón na lúa e foron investigar. E pola pinta algo debeu pasar, que non volveron e non... emerxencia. Quero pulsalo, por que non me deixas pulsar? O ascensor espacial Pearson fixo máis fácil levar a xente e suministros á lúa. Cando ocurriu o apagón do 54 enviouse a través deste a Sarah Baker e Rolf Robertson, membros do equipo da estación, a investigar o apagón na superficie da lúa. Debido ao protocolo de emerxencia da estación, contaban cun período de tempo extremadamente limitado. Ah, o sea que aquí hai un ascensor que xa nos leva á lúa. Que práctico. Vale, abriendo por onde entramos, entón agora... Estos ábrense. No. Ay, que flotó demasiado. Tirar para abrir. ¿Para abrir o qué? No sé si quiero saber. Ah, vale. Es un mirador, sin más. A estar abandonado isto deixaron todo un pouco manga por obra. A ver, ¿qué hay por aquí? Mola o detalle de todas esas cousas para agarrarse e impulsarse. En plan de cómo sería unha estación así, de verdad. Dependencias de dormitorios. Dependencias da tripulación. Estamos na ala libra. Monorail. There you go, buddy. Almost there. We'll touch up your paint job later, don't worry. Are you ready to go? We've almost got the elevator running again. Yeah, just patching up Alex before we head down. Are you bringing that thing along? Of course. We'll need all the help we can get. Besides, you wouldn't have made it to that airlock if it hadn't been for him. This MPT blackout can't be just a glitch, Rolf. Everything is still dark down there. Last time there was an outage. Did you hear the message from Earth? No.
What did they say? They can't even send ships up here anymore without the MPT. It's crazy, right? We're the only ones able to investigate the blackout. Sarah, we need to get you guys down to the surface ASAP. Hostia. We don't have much time. Okay, let's go. Ese doblador. Ese doblador de Eido final. Edo o narrador de Republic Commando. Almost there. Ah, non podo We'll poñerlo touch up ali. your paint job later. Era narrador de Republic Commando. Es unha cadeira. MPT sigue apagando. ¿Qué está pasando aquí? Energía auxiliar se funciona aquí en la estación. Estamos reparando el ascensor Pearson para que nos leve a base lunar Copernicus y así proporcionar la ayuda que necesitan para restablecer a MPT. Vale, un pouco xa vamos vendo, rollo. Igual o tema de que suspenderan a esencia e que non había enerxía para mandar máis cohetes. Ainda que nós de algún xeito fixémolo, pero bueno. Ace Behavior Update. Ah, mira, é un robotito. Decídeme que non se parecen aos do Portal. I'm in space. Ah, grazas. Estaba buscando isto. 2539. Maquinaria de criosueño. Despois do fallo do xerador de criosueño na instalación científica Huygens en 2048, María dedicouse a buscar respostas, o que lle levou a investigar os restos da máquina. Como non foi capaz de descubrir a causa exacta do fallo, enviou este fragmento a Ralph Robertson, mecánico da Estación Espacial Pearson, para que lle botara un vistazo. Os hologramas só se poden proxectar onde ocurriran. Se o Consello Lunar volve a abrir Huygens, o mellor sería que levara ali a súa unidade e comprobar os datos holográficos que hai ali. Que curioso. Ah, mira, o telescopio Hubble. A ver, recoñecedes algunha parte da Terra? Aí vese como un istmo que non sei se será América Central, pero non o teño nada claro. Que core? Que carallo? Creo que acabamos de cruzarnos un easter egg con achievement incluído, con logro de Steam. Ah, vale, xa distinguín. Hostia, ahora de noite distinguese mellor. A Península Arábiga aí. Vale, cal era o código de aquí?
Onde se meteu? Ah, 2539. Canta cousa. A ver, diagnóstico. Transmisores receptor activados. No hay conexión. Contactando con base lunar, sin conexión con base lunar. Precisa máis enerxía. Rota la estación para máis enerxía. E o motor de rotación está desactivado. Non sei por que hai... Debe de ser parte da interface do casco. O que hai nas esquinas superior esquerda e dereita. Esta zona non é a que está en construcción, en teoría. Cortador de plasma preparado y listo para cortar cierres. Ejecutando programación predeterminada. Llega a la Aries a través de la Orión. Porras, ya estamos con... Oh. Ahora tenemos un cortador de plasma. ¡Hala! Es que es gratuito, o sea, imagínate que corta... Bueno, a ver, aquí estamos en un espacio, pero... Pero vaya. Apagar en caso de emergencia. Ah, oxígeno. Apagar en caso de emergencia. Non colo. Tan gordo esto. Pregunta, por que ata pasar volando? Debería quedarse fixa. Non sei, pode ser polo propio impulso da... Ou pola rotación que teña a estación, a mínima.
ou por lo propio impulso do cortador de plasma. Ground control to Fortuna 1. We're still not reading anything from the MPT. Is everything under control up there? Xa se están poñendo nerviosos, o caso que non poden recibir as transmisións de volta. Assembling Section 3C now. Copy that. Do you think we'll finish construction anytime soon? Was the council claiming more supplies each week? I doubt it. I'm surprised we got this past MacArthur in the first place. Yeah. Hey, listen, I'm getting strange readings here from the lunar surface. Are you seeing anything? Just wrapping up. What the hell? All the lights are shutting down. Are you alright, Rolf? What just happened? I can't see a thing. Everything is dark out here. We lost power from the MPT. The whole station is down. Can you find your way back to the airlock? Negative. I don't have a visual. Right. I'm sending Alex to block the airlock doors. Do you see him? I see his flashlight. Heading back to the airlock. What's going on? Everything on the surface is dark. Rolf, not now. What's your ETA? 10 seconds. Make it faster. Once the airlock seals, you'll be locked out. Alex is blocking the door for you, but he can't hold it much longer. Como se estirará debaixo da auga, pero iso non funciona así. El lío está mal hecho. Non sei, tampouco hai que darlle máis voltas. Sae disparado, pois porque convén. Se non saía disparado íbamos a dar unha patada para que se saíse disparado, o sea, tampouco hai que hacer moita diferencia. Unha petición de material. Panel de extensión de soporte vital, motor de ventilación de oxígeno, tuberías. Pedido denegado. Todos os pedidos de material de construcción necesitan a supervisión oficial e aprobación do Consello Lunar antes de ser enviados ou repartidos. Vamos, que aquí pedían cousas, pero non lle estaban. Mira como agora non me deixan usar o cortador de plasma, non sea que o use e faga un burato e adeus oxígeno, sabes? A Estación Espacial Pearson nunca foi completada. Sarah e Rolf supervisaron a construcción da última data que o membro do Consello Lunar MacArthur suspendeu todos os envíos de material, como a este panel, e redirixiu todos os recursos a un proxecto secreto na Lúa. Así que sí. Algo me di que por ahí non podemos pasar. Recuérdame o radio dos recolectores esto. Pero aquí deixaban os cascos por todos lados, bueno, este de soldador, ¿no? Estaban varios que me topo así por ahí. ¿Qué sitio máis atractivo por lo que pasar?
Au. Au. Mandaron galego a Lúa de Ferrol. Calea de Ferrol, coñizo de Pontevedra. ¿Qué? ¿Qué es esto? ¿Son espellos? ¿Qué es esto? Sí, hay un galego, sí, una lúa sí, pero... ¿Por qué es de Ferrol? Que tengo una lúa propia, Ferrol. Proporciona energía a motor de rotación de estación. Ah, que así a letra. Ni idea. Motor de rotación 3. Quita caixa. Entiendo que teño que conseguir máis enerxía para aí. Pero de dónde? No. Va, entiendo que hay que encher esto, pero a ver de dónde sacamos tanta energía. Este no me ría porque non vai ter unha lúa. Tamén é verdad. Estamos atrapados aquí. Ah, vale. Uy. A estación non terá enerxía, pero non para usar o cortador este de plasma. Temos a bomba. Life support energy supply at 40%. Ah, que ya estamos quitando energía o soporte vital para darle a rotación. Maravilloso. Eso non vale. Casi me frío. Non podo pasar ao seguinte, collelo do seguinte. Life support energy supply at 20%. Evidentemente que nos vamos a quedar sin posición. E agora xa combinamos as dúas cousas.
support energy supply critical. Puedes tener energía para girar, Sí, Power estación. fully redirected from life support transportation engine. Access control center to activate engine. Life support failing. Life support shutting down. Oxygen reserves low. Life support offline. Oxygen reserves critical. Non sei onde teño que ir. Parti rotanti. Bueno, parti rotanti será onde xira. Quero pensar. Deica, Frede. A la libra. 3. Libra. Sí, eu tampouco estarei moito máis. Levamos a la media. Oxygen reserves nearly exhausted. A ver, se rota estación. Computer One, vehicle inside this Alpha Ring rotation. Looks like you're making adjustments. Parece que estás como na casa. Adeus, estación. Esto de ir collendo así oxígeno o vuelo, moi top, Se os astronautas pudieran facer iso. Is this gravity, tal cual. Faltanme os pequenos retroimpulsores estes que tiñen. Mira que de oxígeno hai ali. No, fillos de Hai que ser fillo de puta para facerche esa escena. Solo faltaría que aí non houbera ningún tamén, xa para rematar, sabes? Que a mala festa va iso, en plan. Toma, mira, aí tes 5 botes de oxígeno. Sabes que? No, non estes.
esta era a miña nave. Non vexo o seguinte de oxígeno. Que nos vamos directos para abaixo. Fiu. A lúa. Benvidos a base lugar lunar Copérnicos. Pues aproveitando que chegamos ata aquí, creo que vou... que non hai ningunha... que agora mesmo non hai ningunha intro, non hai, o sea, non hai ningunha cinemática nin nada. Creo que vou aproveitar para deixalo por aquí. E mañán seguimos, pero está pintando chulo. A verdad. Deixa con ganas de máis. O que pasa é que non son horas. Entendo que isto guardou automáticamente, sí. Pois nada, en principio seguiremos mañán pola tardiña, mañán xa ás 8 en lugar de ás 10 da noite. E penso que ao final Antón mañán non fai directo porque vai non facer o mércores, vai facer un 6 horiñas de Zelda Wind Waker. Así que nada, verémonos a mañán. Moitas grazas a todos os que vos pasastedes por aí. Fas as 4 da tarde mañán, ao final. Ahora non sei se dis fago as 6 horas ás 16, fago as 16 horas. Fas directo mañán ás 4, entón ao final. Bueno, calquera caso, avisamos vos polas redes co que sesa, co horario que sesa finalmente. Vale, mañán fai ás 4 e logo mércores 6 horas. Vale, pois eso, mañán ás 4 teredes a Antón e despois ás 8 teredesme a min de volta continuando o Deliver Us the Moon. Así que nada, moitas grazas a todos os que estiveches, moitas grazas a revista Morcego e a Fala.gal polos seus apoios. E vémonos mañá. Abur.